A palabra, señora Dan Villamarín. Grazas, señora presidenta. Bo día, señores deputados, señoras deputadas. Vemos que o conselleiro de Educación non pode estar presente en todo o debate desta iniciativa, cal é unha mágoa. Non poder estar. Eu creo que é unha mágoa que un tema tan importante como é... Silencio, por favor. Silencio, por favor. Está falando... Señora Dan, continúe, faga favor. Acepto as disculpas, non é porque seguramente non temos nada profundo ni interesante que decir, pero para un conselleiro de Educación escoitar o que os deputados e deputadas teñen que decir a respecto da coeducación, eu creo que é central, porque un dos aspectos fundamentais do ensino é a coeducación. Eu, señor Joquera, todavía non dirixe a Consellería de Educación. Cando faga tamén lle pediremos que este escoitando. Por lo tanto, un dos aspectos fundamentais da educación debe ser a coeducación. Escoitamos a proposta que se nos fai dende o Grupo Mixto. Se necesita un plan xeral de coeducación e o Bloque Nacionalista Galego o vai apoiar esta iniciativa. Ademais, xa o comentamos onte a respecto da iniciativa sobre violencia de xénero. É fundamental. Eu discrepo a respecto do tema de que os centros deban ter un distintivo especial, porque todos os centros deben ser coeducativos. Por qué? Porque ata agora o que se fixo realmente foi incluir as nenas nas aulas dos nenos e fixemos unha escola mixta. Pero a escola é verdadeiramente coeducativa. Aquí se apuntaron algúns aspectos de porque non o son, porque non están igualmente repartidos os tempos, os espazos, porque os contidos curriculares esquecen os logros e as percepcións das mulleres ao longo de toda a historia, tanto na historia que se estudia oficialmente como nos saberes científicos, como en cada un dos saberes. Nos pode parecer que é algo anecdótico, pero é fundamental. O saber que se construiu dende a perspectiva masculina, con unha óptica masculina, dai que sexa adxetivado de androcéntrico. Nos pode parecer que isto é algo tan esencial, pero é que é fundamental. Non se valora por igual os saberes das mulleres. De feito, o que fixeron as mulleres en xeral cando entran na esfera pública é masculinizarse. Non se feminizaron para nada os homes, nin lles interesa, nin lles parece importante. Sigue ocurrindo que o normal sexan que as mulleres coiden os fillos, coiden as casas e os homes o fan de forma, digamos, subsidiaria, como un engadido. Pero aquí, que sempre falamos das nenas, falemos os dos nenos. Que se perden os nenos en toda esa educación? Moitas cousas. A masculinidade sigue construíndose sobre os mesmos valores: agresividade, competitividade, a exclusión do outro, a dominación, e iso é, dende a nosa óptica, letal para toda a sociedade, porque aos nenos tamén se lles exixe que cumplan con ese canon estereotipado, non se lles permite ser diferentes, porque a feminidade é o que está, digamos, minusvalorado e o que está engrandecido. Por eso un sistema de poder asimétrico entre o femenino e o masculino, que moitas veces non se corresponde cos corpos sexuados, porque hai homes, hai nenos que se sinten máis femeninos e son penalizados, e son moi penalizados na escola. Vayan ás bibliotecas escolares no tempo de lecer, é dicir, no recreo, e verán que nenos están aí, pois os que non queren xogar ao fútbol e non se lles dá outras opcións. Foi moi importante conseguir que as nenas entraran na escola. De feito, eu recomendaría unha lectura que é a Mary Wollstonecraft, porque é unha autora que, cando se carteaba con Rousseau, este señor que todos estudiamos, mentras non estudiamos a ela, porque saben, se inventou aquilo del contractualismo, eso que se chama contrato social, no libro quinto, cando escribe Emilio, di que Sofía ten que ser educada para qué? Pois para cuidar ao cidadán. O meu cidadán está tan agotado que chega aí a asamblea e tal, tiene que estar en casa alguén, pois já sabemos, que lle dé cobiso. Claro, sabemos que as mulleres temos a sorte de non agotarnos, porque casi nunca temos en casa, non sei que sea un gato, alguén que nos dé, pois así, ese soporte emocional. Pero Mary Wollstonecraft o que decía era: as nenas serán iguais cando cheguen a ser iguais na súa instrucción, iguais na escola. Por eso foi tan penalizado o seu pensamento e por eso foi excluído da historia, da filosofía e da historia do pensamento. Eu se traio non unha muller anglosaxona como é Mary Wollstonecraft, senón unha muller galega como é Concepción Arenal, para que vese a señora
do Partido Popular, que non sempre criticamos o Goberno, a Secretaría Xeral de Igualdade acaba de publicar unha unidade didáctica que é Concepción Arenal, a visitadora de cárceres. Pena que quede sempre nos caixóns e que a Consellería de Educación non a leve a todos os centros educativos. E Concepción Arenal decía: todas as cousas son imposibles mentras o parecen. A educación hoxe nos parece un horizonte moi lonxano, pero eu estou convencida de que efectivamente as aulas son coeducativas e o feminino e o masculino deixan de ser aspectos que teñan que ver coa asetivación sexuada dos corpos e facemos un sistema verdadeiramente igualitario, ou realmente a humanidade terá moi pouco futuro, porque os videoxogos irán sendo de matar. Seguiremos na cultura da agresividade e non na cultura da empatía e na cultura do coidado, o que olvidaron as aulas mixtas, que as nenas teñen moito que enseñarlle os nenos. Nada máis e moitas gracias.